na liña de Marilar, moitísimas grazas a todo o mundo por estardes hoxe aquí, por cambiar a praia por nós. Isto é absolutamente bárbaro, así que de entrada xa, milleiros de grazas a todas e a todos. Evidentemente, moitísimas grazas a quen con tantísima amabilidade nos convidaron para estar hoxe aquí. Marilar, moitísimas grazas por organizares sempre actos como este, que son de encontros de saberes e de coñecementos. Moitísimas grazas, por suposto, á Real Academia Galega, unha institución referente, evidentemente, para a nosa cultura, por supostísimo. Moitísimas grazas á Fundación Luis Seoane por deixarnos este espazo, mentres na Real Academia continúan con esas obras que van deixar super fetén. Así que moitísimas grazas tamén á Fundación Luis Seoane. Que máis dicir? Pois que para min é un auténtico orgullo poder estar hoxe aquí, por estar con vos, evidentemente, por falar de Ruth Matilda Anderson, por supostísimo, e por compartilo con Brais Lorenzo, con Ana Cabana Iglesia, porque son dúas persoas que eu admiro profundísimamente. Con Brais teño aventuras en zonas inhóspitas, momentos impresionantes, e con Ana pois teño unha amizade que, bueno, nos uniu no seu momento a partir de Ruth Matilda Anderson, e aquí estamos, seguimos xuntas e a por todas, claro, evidentemente. Así que, bueno, sen máis, necesito tamén darlle as grazas á Hispanic Society of America, neste caso máis concretamente a Patrick Linegan, porque sempre coa súa axuda foime posible conseguir un traballo que, como ben dicía Marilar, pois tantas alegrías me está reportando. Ben, comezamos xa e comezamos pois moi na liña do que era esta apertura. A miña comunicación titulase Traducir para visibilizar a Galicia en femenino plural que reivindicou Ruth Matilda Anderson. Francamente non vos agacho nada, quero dicir, o título é sumamente transparente, está todo aí moi claro. Pero imos empezar, e se vos parece, empezamos cunha pequena introdución tamén para saber quen era Ruth Matilda Anderson, porque máis ou menos temos unhas ideas, pero resulta que entre esas ideas que temos e as realidades, por veces hai unhas fendas inconmensurables. Pois ben, Ruth Matilda Anderson, que vedes aquí en dúas fotos diferentes, foi unha muller que nós, en Galicia, coñecíamos como fotógrafa, pero foi unha muller fotógrafa, mestra, decoradora de interiores, etnógrafa, traductora, ensaísta, vaya, o que se fose un home sería poliédrico e multifacético, pero como era unha señora, pasou a nós como fotógrafa. Brais, non desmerezo, ti xa sabes por onde vamos. Ben, pois esta señora chegou aquí a Galicia con unha encarga moi determinada o 7 de agosto de 1924 e chegou acompañada polo seu pai, porque viña para protexela da xente agreste de Galicia. Non, mentira, non viña por iso o seu pai. O seu pai viña acompañando, porque esta muller xusto acababa de pasar unha ruptura sentimental moi profunda, e na súa familia estaban francamente preocupados polo estado emocional de Ruth Matilda Anderson. Así que seu pai veu como apoio. Tamén é certo que, afortunadamente, seu pai era fotógrafo de formación, cousas que pasan, e foi unha fortuna que despois a puidese orientar en momentos en que ela realmente se viña abaixo, porque Galicia foi o seu bautismo de traballo, e en Galicia topou todos os problemas que pode dar, por exemplo, a nosa luz, que a volveu absolutamente desquiciada en certos momentos. Ben, isto na primeira viaxe. Na segunda das viaxes, que, como comentaba Marilar, a súa expedición estivo fraccionada en dous períodos, na segunda das viaxes veu acompañada por esa muller que aí está comendo así como que medio agachada, que é Frances Spalding, outra das conservadoras da Hispanic Society of America. A segunda das viaxes foi menor en canto á extensión do tempo, pero tremendamente frutífera. Entre outras cousas, por qué? Porque na primeira xa Ruth Matilda Anderson aprendera cales eran os trucos realmente da nosa terra. Ben, para poder comprender un pouco máis a figura de Ruth Matilda Anderson como investigadora dentro de Galicia, é imprescindible falar de Archibald Milton Huntington, este señor de aquí. Este home foi o fundador da Hispanic Society of America no ano 1904. E por qué? Pois porque era un filántropo empedernido e, aparte, un declarado hispanista. E por que foi iso? Bueno, pois porque tivo unha nai excepcional, tamén é certo que un patrimonio absolutamente extraordinario, que permitiu que a súa nai o levase de excursión sendo adolescente por Europa,
A que? Facendo que? Pois visitando as pinacotecas nacionais europeas, pois claro que sí, algo normal para un raparigo de 12 anos visitar as pinacotecas. Entón, claro, con esta formación, este home realmente quedou absolutamente encandilado do continente europeo, especialmente de España. E dentro de España, especialmente non de Galicia, non, en absoluto, non, do sur. El de Galicia realmente non di cosas moi positivas, así que esta parte de Archer Milton Huntington ímola deixar para outro día. Agora ímonos centrar en que este home tiña unha idea moi clara do que quería construir coa Hispanic Society of America. El quería construir, como víamos antes, perdón que vos cambiei de diapo, unha biblioteca pública, gratuita, museo e institución educativa. É dicir, tiña unha ollada filantrópica moi marcada. E para iso, para conseguir esa institución hispánica que el buscaba, o que decidiu foi crear un grupo de investigación moi potente e moi comandado por el dentro da Hispanic Society. Integrouno sobre todo de mulleres e sobre todo religiosas. Todo ten un porqué, evidentemente. E a indicación clara que se lles transmitiu foi que había que coñecer o rural. De feito, aí tedes destacado, España coñécese no rural. E por qué? Pois porque desde o seu punto de vista, realmente a industrialización tremenda que estaba xa sucedendo nos anos 20 ia acabar ia acabar con toda esa cultura galega tradicional e que a un tempo moi escaso todo iso acabaría esmorecendo e, polo tanto, imposible de retratar. O cal facíase imperioso enviar conservadoras, mulleres, insisto, sempre, para retratar esas realidades que desde a Hispanic Society consideraban en perigo de extinción inminente. Ben, Ruth Matilda Anderson ven a Galicia, está durante as estadías que comentamos, e froito desa investigación, 13 anos despois de marchar de Galicia, publica este libro. Marilar, tamén teño eu o meu exemplar. Aquí temos moito. Pois ben, dentro deste libro, dentro destas 500 páxinas, o que sucede é que Ruth Matilda Anderson traza un retrato da Galicia que ela visitou. É unha Galicia deses 2 anos, nesta ocasión, neste volume que se titula Galegan Provinces of Spain, Pontevedra en La Coruña, neste volume só van esas 2 provincias. Titulándose Pontevedra en La Coruña, intuímos un Lugo Ourense que nunca foi, pero que intuímos que debeu de estar no seu pensamento. Non sabemos os motivos desta ausencia. Pois ben, dentro deste Galegan Provinces, o que temos son, e isto é importantísimo e precisamente é a clave da miña investigación, son unhas traducións de Rosalía de Castro. Vemos aquí unha escolma delas, de acordo? Están dentro destas páxinas en inglés. E é curioso porque son traducións que van directamente desde o galego ao inglés, non pasan polo castelán, son absolutamente directas. E por que podo afirmar isto? Porque moi contrariamente ao que pensan na Hispanic Society of America, Ruth Matilda Anderson equivocouse moitas veces, afortunadamente para nós, porque iso a min permitiume descubrir que eses erros significa que non houbo intermediación. Polo tanto, sabemos que é unha persoa que traduce a Ruth Matilda Anderson a Rosalía de Castro directamente desde o galego ao inglés. Non pasa por intermediación e é que aparte, neste volume de aquí, publicado no ano 1939, están, que eu saiba, o maior número de poemas e textos rosalianos traducidos nun volume ata o ano 1964. E eu, en ningures, que eu saiba, encontrei rexistro, nin en catalogación, nin en antoloxía ninguna, que dese conta deste tesouro aquí. Polo tanto, esta foi a parte inicial da miña investigación, o que me levou a ver exactamente que era o que acontecía. E ben, o que aconteceu foi que eu descubrín que, efectivamente, tal e como se titula a miña comunicación, traducir pode significar visibilizar. E por que digo iso? Ben, porque a traducción pode ser un arma de dobre fío, pode ser unha especie de materia viperina, pero neste caso a traducción é nos moi interesante como instrumento que se produce desde as marxes. E por qué? Pois, por exemplo, teñamos en conta o que di Louise von Flotow, esta teórica de aquí. Ela di que a traducción, pensada desde un punto de vista feminista, pode darnos 2 formas novas de entender. Unha delas implica unha translación
dun sistema a outro sistema de textos asinados por mulleres, é dicir, desde unha cultura a outra cultura pánsase textos que asinan mulleres e coñécense. Ou ben, o que nos pode dar, aplicando o feminismo a traducción, é o de que recuperemos dentro da nosa propia cultura textos que nos quedaran atrás, voces que nos quedaran ocultadas. E de aí que esa traducción implique precisamente esa visibilización, pero non é a única. Porque, por exemplo, pasado o tempo, Christian Stalaer tamén nos indica precisamente esa reivindicación da traducción como un modo de contrahexemonía que comentaba antes Marilar. É dicir, sendo un oficio, sendo unha disciplina que se sitúa nas marxes, é moi posible que ese oficio, esa disciplina, reivindique esas propias marxes e, polo tanto, vaya creando todo un sistema de subversión. E, por exemplo, Olga Castro e Eme Kerkun, outras dúas teóricas tamén, indícannos que o que sucede cando combinamos traducción e feminismo é que debemos intentar poñer a traducción ao servicio do feminismo. Para que? Para ir trasladando esas ideas que coa teórica primeira da que falábamos nos animan a recuperar esas voces ocultadas ou a intercambiar coñecementos. Pois ben, a traducción é iso, é un mecanismo para visibilizar, pero que tamén é un mecanismo que serve para desenmascarar. E no caso de Ruth Matilda Anderson vese con moitísima claridade. Estamos falando do ano 1939, que é cando se publica este libro. Evidentemente non vos teño que contar do horror que pode significar España no ano 1939. Polo tanto, recibir calquera tipo de produción cultural en España no 39 ou no exilio do 39, pois, en fin, absoluto desastre, evidentemente. Pero hai moito máis tempo despois do 39. E hai moito máis tempo despois do 75, do 78. Pois ben, que sucede neste libro? Por que digo eu que Ruth Matilda Anderson desenmascara a partir da traducción? Porque Ruth Matilda Anderson preséntanos aquí unha selección, evidentemente súa, propia, de textos rosalianos. E que fai con esa selección no ano 1939, e insisto moito con isto? Pois achegarnos unha Rosalía de Castro que nada tiña que ver con esa Rosalía de Castro que despois estivemos coñecendo nos anos 70, nos anos 80. Non era xa esa. Era unha Rosalía de Castro que se manifestaba reivindicadora, absolutamente reivindicadora das mulleres. É unha Rosalía de Castro que se ve con toda a súa retranca. É unha Rosalía de Castro que se ve como se posiciona, pero non é esa outra Rosalía de Castro que se laiaba, esa máter dolorosa. Non o é. Xa aquí, Rosalía de Castro estaba desenmascarada. De feito, aquí teño uns extractos tirados deste libro no que realmente ela dá conta deses testemunhos que son absolutamente antagónicos con esa visión tan laiante da poeta, non? Logo a maiores desenmascara tamén traducindo as mulleres do noso rural. E como fai esas traducións? Ás veces fainas de maneira directa e outras veces faina de maneira indirecta. Por exemplo, de maneira directa, cando as mulleres, as leiteiras, supoño que vos dades conta desa foto icónica, non, das mulleres leiteiras que van atravesando o Pindo. Ben, pois cando esas mulleres lle piden por favor que as leve canda ela a América, que queren marchar, que os homes que lles marcharon todos e que elas son 5 mulleres por cada home e están desesperando neste curruncho perdido do mundo. Pero non só aí, senón, por exemplo, cando nos fala das mulleres de Muxía, e entón coméntanos o que tedes na segunda das citas. As mulleres de Muxía comezaban aos 3 anos e medio ou 4 a manexar os palillos e continuaban ata que os anos ou a morte lles paralizaban os dedos. Era unha bendición o que facían, porque cando o mar estaba demasiado bravo como para que os homes saísen a pescar, moitas foron as familias que se salvaron da fame grazas a esta industria das mulleres. E aquí entrará Ana con moitísima máis coñecemento e moitísima máis fondura do que eu, tal se queda podo abranguer. Pero este feito de chamarlle industria a ese traballo das mulleres é unha auténtica subversión, porque pasa de ser esa artesanía, eses traballos, para ser traballo, de verdade, tal e como é a comunicación de Ana. Pois ben, esta é a parte na que a tradución actúa realmente como un instrumento de visibilización e de desenmascaramento, pero que hai máis, moitísimo máis. Volvemos outra vez á desesperación das mulleres
camariñas, que están soas, que tecen, que viven unha vida monótona. E despois, unha reivindicación curiosísima que me pareceu tremendamente interesante, porque si me dá a pauta desa visión centrada nas mulleres, aínda que o mellor ela non fose consciente, Anderson, de que se centraba tanto nelas. Pero realmente fixadevos nisto. Tamén había, está falando da nosa literatura medieval, tamén había, especialmente no século XIII, mulleres iograresas que gañaban a vida actuando tanto en palacios como para o pobo. É dicir, estánolas colocando exactamente igual que o resto dos homes, dos trovadores e dos xograres da súa época. Polo tanto, isto constitúe, por supostísimo, unha reivindicación. Fose ou non plenamente consciente ela do que estaba construindo. E así, deste xeito, e isto é unha auténtica maravilla, poder citar xente que ten un adiante, isto é glorioso, a verdade é que sí, porque gracias a este xeito, nós, as mulleres, a maioría, podemos encontrar o noso pasado, e tal e como di Ana Cabana Iglesia, dámoslles luz ás invisibles dentro dun grupo xa invisibilizado pola historiografía. Por iso a traducción é un instrumento fundamental tamén para coñecernos e para recoñecernos. E senón, ademais dos textos, temos as imaxes. E as imaxes, evidentemente, son retratos dun momento, ben sabe Brais, que lle vou contar eu, o Press Photo, verdade? Pois o que fan, pero ese momento existe. Non é un momento manipulado, ese momento está aí. Isto non foi un escenario traído para a súa imaxe. Estas mulleres estaban carrexando a olería. Esa muller de aí estaba descargando os ladrillos para unha casa no Pindo, porque o barco chegaba hasta aí, pero logo había que atravesar o monte a pé, con esas cargas no Pindo. Volvemos outra vez descargando, estas tamén son no Pindo, logo levando as algas, logo alimentando nunha casa, porque as mulleres estaban dentro e estaban fora, pero as mulleres estaban fora tamén, non se nos esqueza. E as mulleres repartían o correo, como esta señora de aquí, como esta moza de aquí, que era a carteira da Costa da Morte. E esa señora repartía, esa rapaza, esa moza, repartía o correo por toda a Costa da Morte. E por que ela? Porque non chegaban os coches. Non chegaban os vehículos, e repartía ela. E despois as mulleres tamén rexentaban fondas, como esa señora da Colá, que case parece a casa de Bernarda Alba, verdade? Pois esa señora de aí era a dona da súa fonda e rexentaba a ela, e ela levaba un control do que dá boa fe Ruth Matilda Anderson, un control minucioso, non se lle escapaba absolutamente nada. E as mulleres estaban nos mercados, e cos nenos estaban nos mercados, e as nenas tamén repartían e andaban nos mercados. E como vemos en todas partes, ou por exemplo carrexando polos e chamando a atención enormemente de Ruth Matilda Anderson, porque esta muller de aquí que carrexaba os polos en Vigo tiña un bigote impresionante. E de feito así tal cal se anota neste libro. O do bigote desta muller debía de ser extraordinario. E eu, que vin a foto en alta e con contafíos, douvos boa fe. E as mulleres estaban, como dicía Marilar, estaban no Ézaro. As mulleres turraban das redes. E por que turraban as mulleres das redes? Porque eran máis baratas que os bois. Porque era máis barato contratalas a elas que contratar os bois. Sabedes por que, entre outras cousas? Porque os bois non tiñan cuidado coa captura que traían, pero as mulleres tiñan cuidado e, polo tanto, non se perdía o produto que se recollía do mar. Pois ben, as mulleres seguiron en todas partes como víamos coas leiteiras e envasando as sardiñas como víamos nas conservas, pero tamén eran as amas de cría, eran as que aleitaban os nenos noutras casas. E aquí vámonos deter un segundo, si me é posible, como podo parar? E aquí vámonos deter un segundo, porque simplemente quero rematar, aproveitando que estábamos vendo toda esta reivindicación do noso pasado, toda esta existencia dunha realidade máis ou menos oculta ou ocultada, máis ou menos invisible ou invisibilizada, e como a traducción e como a fotografía, e isto é curiosísimo porque, que casualidade, son dúas disciplinas que tradicionalmente se consideran como inferiores dentro das xerarquías creativas, non? E como son precisamente estas dúas, quizáis aí seguindo a Christiane Stalaert, as que nos reivindican, as que nos descobren un mundo nas marxes. E ben, simplemente para concluir, quero lervos un pequeno texto que lín no seu momento grazas a unha invitación que me fixo Claudia Morán Mato, grazas Claudia, para colaborar en Luces e que me parece atinado sempre, ou case sempre procuro acabar con el as miñas intervencións, porque creo que acaba de pechar o que realmente quero transmitir. Ruth Matilda Anderson ofreceunos en 1939 un libro co que superar o silenciamento milenario das mulleres na historia.
A súa palabra, que desbarataba neste proceso de reivindicación a persistente manipulación da intelectualidade galega, alzábase clara para reclamar o noso pasado en feminino plural. E quizáis por esta relectura necesaria, pero contraria aos intereses canónicos, non tivemos ata case hoxe en día noticia dunha obra na que as mulleres galegas e Ruth Matilda Anderson recuperan a súa voz na historia. E este dilatado proceso de ocultación ten unha consecuencia directa no noso presente e no noso futuro. Déixanos órfas de referentes, de espellos onde mirarnos. E de aí a relevancia da reivindicación de Rosalía de Castro ou de Emilia Pardo Bazán e do eco que delas se fixo, achegando textos e imaxes Ruth Matilda Anderson. Nas súas páxinas está, por fin, a vida das miñas referentes. Está a miña bisaboa, viúva de morto e nai de 9 fillos que sacou adiante mentres ela malvivía comendo carrouchas no monte. Está a miña avoa, viúva de vivo, obrigada a enloitarse e pecharse na casa mentres el volvía a casar na outra beira do Atlántico. Está a miña avoa, que sempre tivo unha cunca de caldo e un feixe de palla para quen chamaba na porta pedindo. Está a miña avoa, nai solteira, espontaneada, quen por cartos tivo que emigrar a máis de 1000 kilómetros da súa meniña. E está a miña nai, nacida na corte da vaca e a quen esas pesetas evitaron ir descalza de nena. E canda elas están, en definitiva, todas as que pelexaron cada día da súa vida por nós. Moitísimas grazas.